Os mariscadores de Aguiño ven con temor a apertura para a extracción de mexilla de algunhas zonas de exclusión reservadas ata agora para traballar o seu principal recurso, o percebe. Que ao abrir estas novas zonas das que eran sensibles, das zonas das que estaban pechadas, pois danos, a verdade é que nos dá un pouco de rabia, ademais de, non sei como expresalo, a verdade é que danos moita rabia porque, claro, son zonas que se consideraban desde un principio que eran para non tocar, son zonas que están para dar o pan para nós para este verán, e ao mesmo tempo, pois claro, barajábase de que cando foi no seu día, nos plans de explotación, pois viñan reflejado esas pedras, ese porcentaje de pedras, total de toda a costa gallega un 16%, se mal non recordo. E bueno, isto dá un pouquiño a entender mal ou dar mal entendido de que, bueno, si estas pedras se consideran sobre os técnicos biológicamente de que teñen unha maior capacidade de percebe ou tamén de calidade de percebe, tanto de kilos como de capacidade con respecto á mesilla, non ten moita lógica de que cada vez se estea estudiando abrir novas zonas. Lonxe de buscar conflito, dende a Confraría de Aguiño apostan por achegar posturas co sector mexilloeiro. Instan tamén a Xunta a ter en conta as súas demandas e non ceder ante as presións dun grupo que, din, non representa a maior parte do sector bateeiro. Vexo que isto que é un grupo aislado de xente, o cal nos fai daño a nós, a eles mesmos, e a Consellería do Mar ou a Xunta tamén, claro. Vemos que, como estamos vendo todos, son un grupo organizado deles, de unha parte do sector mexilloeiro, están facendo moito daño a todos, incluso a nós, e con isto non consiguen nada, porque nós tamén temos lanchas, como foi desta última vez que les foron, nós tamén podemos protestar, e nós creo que estamos un pouquiño na nosa razón, eles tamén teñen unha parte da súa porque non teñen mesilla, teñen moi pouca este ano, nós tamén só vemos que vemos nas pedras, pero claro, non é culpa nosa. O que temos que barajar sempre é o que fago recordar moitas veces é que eles ao mellor, aínda que pobremente, teñen si unhas zonas menos e outras máis, teñen un acceso a recolectores que poden intentar recuperar algunha mesilla. Nós nas nosas pedras, por desgracia, o que pega nas pedras é o que hai. Co apoio da Federación Provincial da Coruña convocaron unha mobilización para este venres ás 12 ante a Delegación de Pesca en Ribeira, a que tamén se sumarán as confrarías da provincia de Pontevedra.